No primeiro día oficial de campaña, os socialistas cambadeses presentaron as liñas principais do seu programa electoral. Os socialistas queremos un Cambados do século XXI, moderno, progresista, onde máis importante sexamos as persoas. Queremos un Cambados accesible e inclusivo, e esa xestión eficaz debe continuar para non volver atrás ao Cambados do pasado, ao Cambados rancio, caciquil, distante, senón a un Cambados que mire sempre cara adiante. E ese, precisamente, é o noso lema da campaña. Entre as propostas aparece a redacción dun peixón para Cambados. A vila carece deste plan, algo que limita o seu crecemento. Os socialistas aseguran que non existe solo edificable e que o público é moi escaso. Tamén que moitas vivendas están en situación irregular. Por iso creen que a redacción deste documento é unha prioridade. Que sexa aberto e participativo e moi transparente, que todo o mundo poida velo, expoñelo ao público as veces que faga falta para que todo o mundo poida velo e aportar o seu punto de vista. E, en segundo lugar, que favoreza un crecemento ordenado e sostible de todo o municipio. A remodelación da praza de San Gregorio, a humanización da de Fefiñáns, a creación de becas de estudo e de programas para o fomento do emprego, actuacións para mellorar e estender o saneamento e a rede de sumidoiros en todas as parroquias ou a creación dun centro social son algunhas das medidas polas que apostan os socialistas nun